atopábase alí Brais no bosque cortando leña, cando iba un galopar de cabalos que se achegaban. Agochouse tras dunha árbore e vi chegar exactamente 40 cabalos montados por 40 ladróns. Etcétera, etcétera, etcétera. Os ladróns levaban saquetiños con moedas de ouro e prata, e cofres con rubís, diamantes, zafiros e esmeraldas. Ábrete, Sésamo! A rocha abriuse e descubriu a entrada a unha cova. Os ladróns entraron e logo deixaron dentro o botín que portaban e volveron a sair. Alí Brais saíu de detrás da árbore Ábrete, Sésamo! e a rocha abriuse. Alí Brais penetrou no interior da cova e atopouse co inmenso tesouro que ali guardaban os ladróns. Nese mesmo momento, a policía que estivera facendo pescudas irrompeu na cova sinalando para Alí Baba. Levaron a Alí Brais e meterono no calabozo. Cando deixaron só, Alí Brais dixo en voz alta: Ábrete, Sésamo! E a porta do calabozo abriuse e Alí Brais puido escapar.